estamos con unha muller que é unha auténtica artista multidisciplinar. Ademais, debe de presentar Alicia, non? Alicia López, un dos seus traballos que a mí encántame o título. A vergonza é verde e comeu unha vaca. Chifla. Encántame, é total. É maravilla porque é antropoloxía popular. É que hai unha mesturanza, non? Porque, a ver, como chegamos ata isto, non? Ata este traballo? Porque ti non és unha bailarina usual de muñeira clásica. Claro. Non. A ver, pois veña, Alicia, este é o teu momento, vende o libro. Moi ben. Pois a vergonza era verde e come unha vaca é un refrán popular, como ben dixeches. Entón, pero que total. Eu viña, claro, eu saquei o grau en Belas Artes, son unha artista un pouco diversa. Nun Madrid. Nun Madrid. Entón, eu tiña ganas de facer un traballo que tivese como temática inicial, como principal, a autocensura. Ajá. É dicir, claro, un primeiro paso era ese. Preguntarnos por que nos autocensuramos, non? Por que hai algo que nos impide crear, nos impide falar a veces ou ocupar os espazos. Entón, eu estaba nunha viaxe co meu pai, no coche, estaba como, a ver, necesito un título, vou facer unha residencia artística gracias ao colectivo RPM, me gustaría como mergullarme nese tema, non? Estaba preguntándolle, pois, por refráns. Claro. Xurdiu este. E claro, eu dixen, madre mía, pero é a vergonza, claro, é a vergonza. Como que é un sentimento que dixen, vale. Que curioso, non? Chamar un espectáculo, unha danza túa, o teu espectáculo, iso, non? Pois que a vergonza, totalmente, estamos de acordo, pero é curioso. Pero o seguinte espectáculo poñería quen ten cu ten medo, que a min gusta moito ese dito. É moi certo, Está moi bonito o que propós porque reivindica a identidade e tamén é unha achega como dicindo xa somos outra cousa. E non hai por qué, verdade? Non hai por que ter censura, vergoña e tal. Non estamos nese tempo, xa non existe. Estamos sacudindo onde vai xa ese medo, pero non existe xa. O que vexa o teu espectáculo, que vai ver? Que tipo de danza vai ver? Pois o tipo de danza, claro, vai ver un rexistro que ten que ver co baile tradicional. Había un punto no que eu quería rescatar o folclore, o tradicional, porque eu volto de Madrid con morriña. Volto dándome conta de que hai xuventude por todos lados, e o baile tradicional vese cada tarde e noite que saes a dar un paseo nos bares. É unha cuestión de expresión, de expresividade, de que a xente reúnese porque ten ganas de cantar, ten ganas de bailar. Eso pareceume fermoso, entón tiña que haber baile tradicional, pero dende un xiro contemporáneo. Eu son unha bailarina de contemporáneo, iniciei a miña formación en danzas urbanas, entón teño un movimento moi híbrido, moi híbrido. Bueno, pois eu quero velo, Acudiches a algunha fonte, algún bailarín profesional, algunha asociación? Claro, eu pola mesma época, un poquinho antes, colleronme en unha audición de Nova Galega de Danza, e ali é onde tamén como empecé a coñecer profesionais do sector que xa estaban dende fai anos mesturando contemporáneo co baile tradicional. Eso é sair aos bares, relacionarme coa xente e ver como eso é un encanto. Pois camiñante non hai camiño, se fai camiño a andar. Eu quero verlo, David. David, por favor, acompaña aquí a Alicia. Ti que te presta sempre a todas as gaitas. A mí gustaríame, se por favor me puderas, antes de poder ver o teu espectáculo, Isa, ti non queres vir? Proba. Eu aplaudo porque eu quero disfrutar. Eche moito. A mí gustaríame unha pequena clase, algún paso que puidese aprender, porque o de muñeira algo controlo, sí que o 33 é así. Vale. Home, sí, ese tamén. Vale, o 33. Pero como se lle mete algo de máis moderno, máis de contemporáneo, non sei, explícame. Mira, sabes o picao diante, picao atrás. Aí está. Ese é un diferente, claro. Entón, vais diante, vais atrás. Sí? E podes facer, isto xa é o seguinte step. Diante, atrás. Diante, 1, 2, 3. Diante, atrás. Diante, 1, 2, 3.